Manuel, estamos en pleno incendio aquí na Casiña do Fume. Témonos que guiar para sair. Efectivamente, non, hai que ter unhas pautas básicas de seguridade para saber comportarse. Isto é unha simulación, Manuel, xefe de servizo do Parque de Bomberos de Santiago, e o primeiro xusto que fai agora o compañeiro e o que fago eu, non, guiarse coa cara externa da man. Efectivamente, hai que escoller unha das mans e seguir sempre ese lado. É o que che garante que vas chegar hasta unha porta e unha saída. Esta é a clave, sempre coa externa, non coa interna. Por que, Manuel? Bueno, porque ten maior sensibilidade na parte interna, temos máis risco de queimala, e por se hai cables ou demais, é máis seguro tocalo ca parte externa da man, vamos. Pero hai outra cousa que habitualmente dicides, que é que non veñamos neste nivel, que veñamos un pouquiño máis abaixo. Efectivamente, en situación normal non habería tantísima cantidade de fume, e sempre é máis seguro ir na parte baixa, onde se acumulan menos gases, menos partículas, e un aire máis limpo. Pero tamén podemos protexer as fosas nasais e as mucosas da boca cun pano húmedo ou algo que nos impida que entren partículas e que nos queimen. A maior parte dos falecidos en incendios son por intoxicación de gases, que é moito máis perigoso que o lume. Bueno, nós ímonos conseguir zafar deste lume nesta Casiña de Fume, nestas xornadas que tendes en Santiago, pero escapando xa queremos darvos tamén unhas pautas sobre como usarmos os extintores. Vamos, Manuel! Óscar, temos un lume na casa e temos que empregar o extintor. O primeiro, que facemos? Vamos a buscar el extintor más cercano, comprobamos que sea un extintor adecuado para la clase de fuego que tenemos, ¿vale? Quitamos la anilla de seguridad y vamos a hacer una prueba para ver que el extintor funciona, ¿vale? Si tenemos un incendio en exterior, siempre vamos a ir con el viento a la espalda, es lo más importante. Nos acercamos y aplicamos el agente extintor. Parece que se resiste un pouco este lume, Óscar. Vamos a volver a aplicar el agente extintor. Sempre iso, como distí, desde abaixo. Nos podemos mover si no lo apagamos. Ao final foi. Al final conseguímoslo. Pero nós, pola nosa seguridade, aínda non acabamos, porque como podemos abandonar o lugar? Debemos siempre retroceder fijándonos en que no se reinicia el fuego, ¿no? Lo observamos. En este caso, indo cara atrás. Vamos cara atrás. Si estamos en un recinto cerrado, cerraríamos la puerta también. ¿Vale? Para asegurarnos... estamos asegurados de que ya no puede reiniciarse el fuego. Óscar, neste momento podemos dicir que foi un moi bo traballo. Penso que sí. Si o consigues apagar sin ninguna outra consecuencia, sempre un bo traballo.